Que tal? Moi boas tardes. A UCO cree que Santos Cerdán e Leire Díez puxeron todos os medios do PSOE ao servizo dunha trama que operaría cun único obxectivo: protexer os intereses de Pedro Sánchez. O partido achegaría financiamento, soporte logístico e a infraestructura necesaria. A instalación da fábrica de coches MG en Galicia centrou o cara a cara entre José Ramón Gómez Besteiro e Alfonso Rueda no Parlamento. O socialista pediulle acerto ao presidente e Rueda respondeulle que non interfira neste éxito industrial para Galicia. Porque quen realmente se convirte no verdadeiro valedor desas inversións están sendo os fondos europeos, os fondos estatais e a presión e a forza que impulsa o goberno do Estado. Eu non presumo dos logros, os poño en riba da mesa cando son unha realidade. Vou presumindo de Galicia, por aí adiante, para atraer investimentos, como hai que facer. Con Ana Pontón, o presidente debateu sobre as baixas médicas e o impacto do absentismo laboral. Escoite os médicos e médicas de familia que lle piden que retire a ese plus antibaixas. Moito falar, pero non foi capaz de decir que apoia aos médicos nas súas reivindicacións, que son contra o goberno central, pero as consecuencias as pagamos os galegos. Este muño dunha nai en Sevilla estremece. Acaba de perder a súa bebé de menos de ano e medio polas queimaduras que sufriu cando a bañaba a súa parella. Ya veo a mi achicharrada de cabeza a pie, lo único que mi niña no tenía quemado eran las manos. Y le digo que qué ha hecho con mi hija, que qué ha hecho con mi hija, y me dice que no sabe lo que le ha pasado por la cabeza. O impacto tamén é brutal en Guipúzcoa. Acaban de morrer 5 policías forais nun accidente. Bateron contra un camión cisterna na autoestrada. Arestora os bombeiros traballan arrefriando un incendio nunha vivenda ocupada en Santiago. A preocupación, Nuria, é máxima porque está situada á beira dun colexio. Sí, a proximidade do lume obrigou Marta a desaloxar aos 400 alumnos do colexio Quiroga Palacios. A maioría deses nenos xa están na casa coas súas familias que viñeron a recollelos. Os bombeiros dan por extinguido xa este lume, agora mesmo están acordoando a zona porque hai risco de derrubamento. Os veciños din que se trata dunha vivenda ocupada dende hai uns 4 ou 5 anos, que a situación se vía vir e que nela vivían unhas 20 persoas, todas elas da mesma familia, entre elas varios nenos. Por sorte, non hai que lamentar danos persoais. Sen mediar palabra, un ocupa de Fene atacou un veciño da vila e cortoulle unha orella cunha fouce. A vítima, esta, tivo que ser operada de urxencia. A Garda Civil custodia o edificio onde supostamente está o agresor. E así quedou un camión cargado de porcos en Sandiás. Os animais estaban soltos pola estrada. Houbo momentos de incerteza. A visita de León XIV a España vai supoñer o maior reto de seguridade na historia da Policía Nacional. Despregaranse ata 15.000 axentes, parte deles viaxan esta hora en transbordador con destino ás Canarias. Deportes, ás portas do Mundial segue a preparación da selección española. Comparada mañá na Coruña, na selección hai un galego disposto a axudar o equipo, Borja Iglesias. Mi intención es venir a sumar en el rol que me toque, siempre un poco disfrutándolo con una sonrisa y seguro que si tengo alguna oportunidad pues la aprovecharé y si no pues animaré desde fuera como el que más. Esta tarde hai chuvias nas provincias atlánticas e aumentan as nubes en xeral en toda Galicia. As temperaturas soben en Ourense no sur de Lugo. A chegada a Galicia da fábrica de coches de MG é consecuencia do traballo de meses no que colaboraron a Xunta e o Goberno Central. Non tivo reparos en admitilo o presidente Alfonso Rueda no debate que mantivo no Parlamento co voceiro socialista. Xesús Fontenla. Sí, José Ramón Gómez Besteiro aproveitou a noticia da chegada desa fábrica de coches en Galicia para concederlle boa parte do mérito a Pedro Sánchez. Alfonso Rueda recoñece que neste caso concreto houve unha boa colaboración por parte da Administración Central, pero cree que a decisión da fábrica chinesa ten máis que ver con outros factores, concretamente con o noso bo facer industrial e coa nosa estabilidade política. Confirmada a boa noticia da factoría de MG, tocaba agora o turno de poñer medallas. Os socialistas galegos piden unha para Pedro Sánchez.
Que quen realmente se convirte no verdadeiro valedor desas inversións están sendo os fondos europeos, os fondos estatais e a presión e a forza que impulsa o Goberno do Estado. Recoñeceu Rueda o apoio do Goberno central neste proxecto, pero lle pide a Besteiro que non presuma da xestión dos fondos europeos. Xa veremos, cando remate o prazo, todos eses fondos que quedaron sin executar, pero si se acaban de pillar desviando fondos para pagar as pensións, señor Besteiro. Besteiro lle pide a Rueda que non presuma de traer a nova fábrica e o presidente da Xunta di que só fai gala de Galicia. Porque mentras vostede construye un relato triunfal do desenvolvemento industrial potenciado polo Partido Popular na Xunta de Galicia, a realidade é outra. Eu non presumo dos logros, os poño en riba da mesa cando son unha realidade. Vou presumindo de Galicia. Un e outro puxéronse deberes, traballar para que se cumpran os prazos da instalación desa nova fábrica de coches. Nesta mesma sesión, o BNG volveu criticar o plan de loita contra o absentismo laboral e o presidente remarca que non se trata de cuestionar ningún dereito, senón de evitar os abusos. O BNG segue criticando ese plan para reducir as baixas laborais e o plus aos médicos por non alongar innecesariamente esas ausencias no traballo. En vez de recortar dereitos, recorte as listas de espera. Escoite os médicos e médicas de familia que lle piden que retire a ese plus antibaixas. Rueda subliña que ninguén cuestiona o dereito a coller unha baixa, se trata só dixo de evitar abusos e lamenta que o BNG non diga nada da folga de médicos contra a ministra de Sanidade, que impide tamén atender os traballadores que están de baixa. Moito falar, pero non foi capaz de decir que apoia os médicos nas súas reivindicacións, que son contra o Goberno central, pero as consecuencias as pagamos os galegos. Outra vez, e yo digo ás veces que faga falta, brava aquí, mansa en Madrid, e cada vez é máis evidente. A UCO cree que o Partido Socialista lle deu soporte á guerra sucia que lideraban Santos Cerdán e Leire Díez para tentar protexer o presidente do goberno. Esa é unha das conclusións do sumario ao que tivo acceso a Televisión de Galicia. Sabela. Que tal, Marta? Si ese sumario, un sumario casoleiro, un sumario moi extenso, son máis de 500 páxinas e moi intenso tamén, que sai de aquí da Audiencia Nacional de maneira parcial do caso Leire que está investigando o xuiz Santiago Pedraz. E segundo ese sumario, Pedraz apuntaría directamente a unha presunta trama do caso Leire de intentos de amaños, de subornos, de boicot a causas judiciais vencelladas co Partido Socialista. E dicimos, nese sumario apuntan directamente a que os líderes desa presunta trama sería a exmilitante socialista Leire Díez e tamén o que fora número 3 do Partido Socialista Santos Cerdán. Sobre todo nese sumario entre os anos 2024 e 2025, os investigadores atopan actividades indiciariamente delictivas baixo soporte do Partido Socialista, co entramado e dicimos o respaldo a sede en Ferraz. Que hai nese sumario, dicimos máis de 500 páxinas, pois recolle reunións segredas de Leire Díez coa Fiscalía Xeral do Estado, hai declaracións tamén de empresarios como Carmen Pano, que di que a que lle ofreceron cartos a cambio que non declarara en contra do exministro Ábalos. Nese sumario tamén se recolle como atoparon os investigadores case 20.000 euros de cartos en efectivo na casa de Gaspar Zarrías, que é un exdirixente do Partido Socialista de Andalucía. A UCO tamén apunta a subornos á abogada de Coldo García. Dicimos é un sumario moi extenso que se vai coñecendo parcialmente. Segue a investigación do xuiz Pedraz aquí na Audiencia Nacional. A Garda Civil coloca a Santos Cerdán nun nivel superior e a Leire Díaz por debaixo nun nivel executivo. A este dúo, segundo a UCO, sumábanse outras persoas en función das necesidades. Todos actuaban de forma conxunta, desenvolvendo unha actividade coordinada, mantendo unidade de acción e dirección. Todo cun obxectivo, protexer os intereses postos en xogo que afectaban a membros do goberno ou o seu presidente. A trama continúa expoñendo a Garda Civil, comezou a operar en 2024, coincidindo co período de reflexión de Pedro Sánchez tras a imputación da súa muller. Continuou a actividade ao longo de 2025 e o que pretendían era desacreditar as investigacións xudiciais ou policiais que afectaban unhas ao PSOE, outras ao presidente do goberno ou ao seu entorno familiar. Con esta finalidade, sinala o informe da UCO, Santos Cerdán puxo a disposición da estrutura criminal a propia estrutura do partido e foi o PSOE, lembran os investigadores, quen se fixo cargo dos custes das actividades da trama. Mediante a interposición de sociedades, unha delas a de Gaspar Zarrías, fixéronse pagos de ata 22.500 euros de Díaz. Tamén ao abogado Jacobo Tejelo, que recibiu 125.000 euros.
Hai consecuencias políticas tras o levantamento do sumario. O Partido Popular prepara unha ofensiva nesa Cámara, na Cámara Alta. O presidente socialista de Castela-Mancha pidelle a Pedro Sánchez que abandone a teoría da conspiración. O presidente, de momento, non se move. Pedro Sánchez non contempla ceder á presión. El Gobierno va a iniciar los trámites para presentar y aprobar los nuevos presupuestos generales del Estado para el año 2027. Pon en marcha a maquinaria dos orzamentos e fai oídos sordos aos críticos. Pues yo creo que será mejor. Paje cree que o futuro do PSOE será mellor sen o actual líder socialista e pídelle que abandone a teoría da conspiración. No van a ningún sitio, como no fue a ningún sitio la teoría de la conspiración de Cospedal. A mensaxe non cala no pseudogoberno. O ministro Puente pide aos xuíces que non teñan a pel tan fina e os socios da coalición insisten. Una operación de acoso y derribo del gobierno, eso es indudable. Pero reclaman ao presidente que actúe. Estamos hartos de que la sede del Partido Socialista en Ferraz se haya convertido en un lastre para la mayoría progresista de nuestro país. O PP lanza unha ofensiva contra o que autodenomina as cloacas de Ferraz. Chama de novo ao Senado a Leire Díaz. Y esta vez sí tendrá que decir la verdad. Pero tamén os últimos xerentes socialistas. Paje avisa do que queda por saír. Pues todavía más de un 50% de documentación que ni siquiera los jueces todavía han empezado a estudiar. Es decir, puede ser tremendo la mundial, ¿eh? Sumar propón unha serie de medidas para regular a actividade dos expresidentes, entre elas elevar a 10 anos o período de incompatibilidade ou que non poidan cobrar un soldo público ao tempo que fan negocios privados. El único que hemos visto relacionado de manera íntima con este puesto es el que fuera presidente de la Diputación, Miguel Ángel Gallardo. Son palabras no xuízo polo caso do irmán de Pedro Sánchez. A UCO cree que foi o expresidente socialista da Deputación de Badaxoz quen deu a orde de crear un posto a dedo para David Sánchez. Segundo a UCO, a praza de David Sánchez non respondía ás necesidades do Departamento de Cultura da Deputación, senón que a orde de creala chegou de arriba, directamente de Miguel Ángel Gallardo. Se inicia el pistoletazo de salida, lo da precisamente el expresidente. A UCO chamoulle a atención un correo electrónico entre os directores dos dous conservatorios. Con el asunto hermanísimo y el enlace de la convocatoria. Sospeitan por isto que a praza xa tiña nome e apelidos dende o mesmo día en que se convocou. Parece que sí, que estaba predeterminado. A UCO tamén analizou os correos de David Sánchez co seu amigo Luís Carrero, ex asesor da Moncloa, que tamén está imputado no caso. Neles daban por feito que tamén lle darían un posto na Deputación. En Moncloa ya solté la liebre. Entre eles, di un terceiro amigo, chamábanse así. Sí, utilizamos el término hermanito, hermanísimo. Polo parecido entre eles, dixo, non por ser David Sánchez irmán do presidente. Este xoves arrancarán as declaracións dos 11 imputados. O expresidente da Deputación será o primeiro en responder ás preguntas dos abogados. Begoña Gómez consegue un aprazamento. O xuíz Peinado adía a declaración da muller do presidente pro 15 deste mes. E hai acordo de goberno entre PP e Vox en Castela e León. O popular Alfonso Fernández Mañueco será o presidente e mantén 8 das 11 consellerías. O Partido Popular asumirá as carteiras de Economía, Industria, Sanidade, Educación, Medio Ambiente ou Mobilidade. Para Vox quedan as áreas relacionadas co medio rural, cultura, turismo, deporte e familia. Os líderes dos dous partidos na comunidade amosábanse satisfeitos do acordo. O futuro presidente da Junta afirma que asegura estabilidade para os próximos 4 anos. Es un acuerdo de gobierno que busca el crecimiento económico y la creación de empleo, el fortalecimiento de los servicios públicos, el apoyo a los jóvenes, a los mayores, a las familias. Un acuerdo que va a suponer un gran impulso definitivo para las políticas de la Junta de Castilla y León y, como ha dicho Alfonso Fernández Mañueco, para los ciudadanos. O texto consta de 300 medidas e compromete a Vox a aprobar os orzamentos ata o remate da legislatura. Introduce de novo o concepto de prioridade nacional nos mesmos termos que en Extremadura e Aragón e sempre dentro do marco constitucional. Una asignación prioritaria de los recursos públicos a quienes tienen un arraigo real, verificable, efectivo con nuestra tierra, con Castilla y León.
Este é o segundo pacto entre PP e Vox na comunidade tralo que asinaran xa en 2022, aínda en tempos de pandemia. Inditex inicia o ano cun aumento das vendas do 5,8% e marca un récord de facturación por riba dos 8.700 millóns entre febreiro e abril. A compañía, ademais, fai cambios no organigrama, ficha o expresidente de CaixaBank, José Ignacio Goirigolsarri, como conselleiro independente. O sector da automoción en Galicia prepárase para a forte demanda de man de obra cualificada que vai necesitar o novo proxecto da multinacional chinesa SAIC Motor. Non o ten nada doado, faltan perfis, así que hai que acelerar os programas de formación. Diego é alumno do ciclo superior de robótica e automatización do Centro de Formación Profesional Ferrolterra, un referente no sistema educativo de Galicia. Aquí es una formación tanto teórica como práctica. Al principio de curso en algunas asignaturas tocamos como cuadros eléctricos, paneles como de neumática. É un dos centros que visitaron os responsables da empresa SAIC Motor nos últimos meses. Y estuvieron muy interesados en los ciclos de robótica, de instalación y mantenimiento y de automoción. Unha formación específica que foi clave na súa aposta por Galicia. Tiene acceso a mano de obra cualificada. Tiene una red de proveedores plenamente ya establecidos con perfecta capacitación. O interés da empresa é apostar por unha formación dual con prácticas tamén nas instalacións chinesas. Adaptando el perfil a la necesidad específica de la empresa. Por eso hay empresas que les puede interesar ese modelo de formación dual intensiva. Os empresarios creen que o proxecto da multinacional terá un efecto arrastre en todo o tecido productivo. Necesitamos apostar pola industria. Na nosa comarca temos un pasado e tamén un importante presente industrial que fai que teñamos unha elevada cualificación para desenvolver proxectos a primeiro nivel mundial. E demandan programas intensivos de formación para conseguir os máis dun milleiro de postos cualificados que vai demandar a industria. E o Porto de Vigo aspira a ser Porto Nodal Europeo. Que significa? Pois ese recoñecemento posibilitaría a entrada de fondos que lle permitirían mellorar as súas infraestructuras. Mar. Nestes momentos sucédense reunións ao máis alto nivel en Bruselas con ese obxectivo, conseguir ser Porto Nodal. Que significaría? Pois ter acceso a máis fondos europeos para financiar proxectos e facilitar as exportacións e importacións de empresas galegas, ademais de xerar máis postos de traballo, é dicir, un chanzo máis como dinamizador da economía galega. Segundo a autoridade portuaria, Vigo ten as características que o posicionan para ter ese recoñecemento. É o primeiro porto pesqueiro de Europa, porta principal de entrada e saída da industria da automoción e do naval, e a súa posición é estratégica no corredor atlántico e na cadea de subministración do sur de Europa. E as aerolíneas teñen motivos para queixarse polas elevadas taxas aeroportuarias que pagan. Iso é o que ditamina a Comisión Nacional de Mercados. Ryanair pechaba a súa base no aeroporto de Santiago pasado mes de outubro. A aeroliña insiste en que a AENA ten que cambiar a súa política de taxas para que sexa rendible manter a actividade nas terminais rexionais como a Compostela. Se a AENA reverte o incremento do ano que ven, nos daremos marcha atrás a estes recortes, pero creemos que a AENA debe reducir as taxas. O último informe da Comisión Nacional de Mercados dalle a razón ás aeroliñas e recomenda rebaixar un 0,59% anual as tarifas aeroportuarias durante os seguintes 5 anos. Pola contra, a AENA insiste e propón un aumento das taxas de case un 4%. Valoramos positivamente la propuesta de la CNMC de que las tarifas aeroportuarias bajen en los próximos 5 años un 0,59% anual, aunque, en nuestra opinión, las previsiones de tráfico se quedan un poco cortas. O informe ten en conta unha previsión á alza tanto do tráfico aéreo como de pasaxeiros e argumenta que a reducción das taxas non pon en risco o plan inversor de AENA e non compromete a calidade do servizo. Que es compatible que AENA baje las tarifas aeroportuarias los próximos 5 años y aún así pueda seguir acometiendo las inversiones. A patronal das aeroliñas pide ao Goberno Central que teña en conta o informe da Comisión, que non é vinculante, pero sí relevante debido á independencia da institución. Un dos aeroportos que usan moitos galegos é o de Oporto. Se teñen hoxe programado un voo alí, moito ollo, porque hai folga xeral en Portugal. Canceláronse voos e trens, entre eles o tren Celta entre Vigo e Oporto. Brais.
Pois si, dende primeira hora da mañá, case todos os trens permanecen parados nesta céntrica estación de Saumento. Reducíronse tamén drásticamente as frecuencias de metro aquí no Porto e en Lisboa, e os aeroportos están a sufrir decenas de cancelacións, como xa se prevían. A mañá deixa moitísimos colechos pechados, os hospitais prácticamente parados e tamén moitos servizos de atención públicos ou incluso a maior fábrica de coches de todo o país con grandes paróns. Porén, na rúa hai relativa normalidade porque a maioría dos comercios si abriu. As manifestacións están a piques de comezar no centro das cidades, pero o Goberno recoñece xa o importante impacto no sector público e os sindicatos celebran a grande adhesión. Esta é a segunda folga xeral contra unha reforma laboral de grande calado impulsada polo Goberno de Luís Montenegro. Hai meses xa que Cuba non supón un destino factible para o turismo. O último hotel español que quedaba aberto acaba de pechar. Rosa. O éxodo acelérase. A española Meliá confirmou que deixará de xestionar 15 hotéis, sumándose aos movementos doutra cadea española, Iberostar, e a saída da canadense Blue Diamond. A decisión chega despois de que a administración Trump endurecese as sancións contra empresas estranxeiras que fan negocios con Gaesa, o conglomerado militar cubano que controla boa parte do turismo da illa. As novas medidas aumentan os riscos para as hoteleiras internacionais. Todo isto prodúcese nun momento de forte caída do turismo, apagóns constantes e unha grave crise económica en Cuba. A tensión entre Ucraína e Rusia aumenta. Kiev lanzou máis de 350 drons en cidades como a capital ou San Petersburgo. O Kremlin acusa a Ucraína de matar civís e anuncia que seguirá con eses ataques. E esa tensión esténdese en realidade a toda a Unión Europea. Dende Moscova comparan o club comunitario cunha Alemaña nazi, María. Sí, o certo é que o ton do Kremlin endureceuse de forma notable. Foi o ministro de Exteriores ruso o que chegou a decir que Alemaña volve liderar o movemento que sustenta o nazismo en Europa e acusa aos países do bloque de participar directamente na guerra por apoiar con armamento a Ucraína, ao mesmo tempo que dende Moscova advirten aos cidadáns europeos de que o seu pacífico soño rematou. Todo isto mentres, como dicías, continúan os ataques sobre Ucraína e tamén as incursións de drons en territorio da OTAN. Só neste ano rexistráronse máis dunha quincena de incidentes. O último hai tan só uns días en Romanía, que deixou 2 civís feridos. Bruxelas ve esta escalada verbal e militar como un motivo máis para reforzar a defensa europea fronte a unha Rusia que considera unha ameaza cada vez máis real para a seguridade do continente. Ya veo a mi hija chicharrada de cabeza a pie. Lo único que mi niña no tenía quemado era las manos y un poquito la boca. E inmediatamente yo cojo a mi niña. Acabamos de escoitar a Andrea, a nai do bebé que morreu en Sevilla polas queimaduras que sufriu durante o baño. Andrea acusa a súa parella, que non é pai dese bebé, de facelo por ciúmes. Muy buena. Bueno, si en el hospital hasta no lloraba, pues no. A pequena Leire pasou 2 meses no hospital, 6 operacións, pero finalmente non puido superar as graves queimaduras que afectaban o 60% do seu corpo. Veo a mi hija chicharrada de cabeza a pie. Lo único que mi niña no tenía quemado era las manos y un poquito la boca. A nena, ao parecer, queimouse cando a bañaba a que era parella da súa nai. Él me la relía una toalla y le digo que qué ha hecho con mi hija, y me dice que no sabe lo que le pasa por la cabeza, que no sabe qué le pasa por la cabeza, que no sabe qué ha hecho. A familia apunta a un homicidio e non a un accidente. Es que esto ha sido un homicidio, que era un accidente muy raro. Si hubiese sido un accidente, pues mi niña se quema una mano, mi niña se quema una pierna, pero estamos totalmente destrozados. Yo lo que quiero es que la justicia agilice isto. A policía xa abriu unha investigación. 5 axentes da Policía Foral de Navarra morreron neste tráxico accidente. Viaxaban na furgoneta que chocou contra un camión cisterna en Guipúzcoa. Os investigadores están investigando as causas do sinistro. En Guipúzcoa está a compañeira da televisión pública, Amaia Echeverría.
Sí, mañana trágica en las carreteras. 5 policías forales de Navarra han fallecido en la AP8 en el Goibar, sentido Bilbao. Los 5 ocupantes de la furgoneta siniestrada. Ha ocurrido nada más pasar la salida de la AP1 por causas que se desconocen. La furgoneta y el camión cisterna, un gran camión cisterna, han chocado con el fatal desenlace. El camión ha quedado cruzado, ocupando los 2 sentidos. La furgoneta, por su parte, ha quedado en medio de la vía sentido Bilbao. Hasta el lugar del accidente, a lo largo de la mañana, se han trasladado varios vehículos de la funeraria para retirar los cuerpos y trasladarlos al anatómico forense de Bilbao para practicarles las autopsias. E amplíase a investigación para verificar se, ademais do fillo, houve outros involucrados na morte do fundador de Mango. Nun principio, a morte de Isaac Andic durante unha excursión pola montaña de Montserrat en decembro de 2024 en compañía do seu fillo considerouse un accidente. Pero case ano e medio despois, a xuíza que levou o caso emitiu un auto no que acusaba de homicidio a Jonathan Andic. Segundo o xornal El País, 2 semanas despois dese auto, a maxistrada acaba de solicitar unha nova resolución para que se investigue a existencia dunha terceira persoa que directa ou indirectamente participara nos feitos. Refírese expresamente á terapeuta familiar, que supostamente, segundo o auto previo, se amosou partidaria de que o fundador de Mango lle pasara a herdanza en vida ao fillo, tal como o parecer pretendía Jonathan Andic desde o momento en que soubo que seu pai quería facer unha fundación benéfica co seu legado. Aínda que non lle dá a condición de investigada, a xuíza pretende que se aclare a relevancia do papel da psicóloga como mediadora, igual que a pedira xa previamente a fiscal do caso. Para iso será citada a declarar próximamente nos xulgados de Martorell. Este novo auto da xuíza insiste na necesidade de seguir investigando para poder determinar con exactitude a posible participación de Jonathan Andic na morte do pai. Nesa liña, pídelle a Vodafone o rexistro das chamadas do teléfono que supostamente lle roubaron nunha viaxe de negocios en Ecuador en marzo do ano pasado, cando se empezaban a publicar as primeiras noticias sobre a reapertura da investigación. A policía busca o home que provocou momentos de auténtico pánico en Fene. Sen mediar palabra, atacou outro home cunha fouce. Mercedes. Si o tráxico suceso aconteceu aquí pouco máis arriba desta farmacia, nesta estrada na parroquia de Sillobre, no concello de Fene, cando un home armado cun fouciño sembrou o pánico entre os veciños e condutores que circulaban por esta estrada o pasado luns á tardiña. Un dos condutores saíu do vehículo e o home, sen mediar palabra, cortoulle a orella cun fouciño para despois fuxir. A vítima, veciña tamén de Fene e duns 88 anos, foi trasladada de inmediato ao complexo hospitalario universitario de Ferrol, onde foi operado de urxencia. Empezou como susto. Ao home caoz, un pouco perdido porque está no medio da estrada e discutindo con varias personas. Pero acabou en agresión e vai a coa agresión. E cando baixou este señor do coche, pois sin máis, deulle coa fouciña cortoulle a orella. Primeiro foi o golpe na orella, despois un segundo ataque coa mesma fouce a través da ventá do coche onde o home tentou refuxiarse. É un veciño da Capela de 88 anos, está grave. O agresor, un ocupa que vive a poucos metros, nin sequera se coñecían. É que podían haber matado o señor, ou calquera, que pasará por aí, que unha zona onde vai moita xente paseando. A Garda Civil ten custodiada a casa dende o mesmo día do incidente, á espera da autorización xudicial para entrar na vivenda. Están convencidos de que está dentro. Uns berridos como de voz de home, pero de un home xoven, e quizá ves outro máis maior. A ver, pasa pa aquí, En Sillobre as miradas están postas no veciño que vive xusto ao lado, unha familia cun longo historial conflictivo. A tiros con algún veciño, a outra veciña sei que pincharonlle as rodas do coche, e dicen incluso que se dedica a meter a ocupar nas casas, e incluso cobrarles un... El, con quen puidemos falar hoxe, nega calquera relación cos ocupas, pero non quere cámaras na porta e, a poder ser, di, tampouco a Garda Civil. Os bombeiros de Santiago dan xa por extinguido o incendio nunha vivenda ocupada situada á beira dun colexio. Nuria.
Sí, o centro colexio Quiroga Palacios está moi cerca da casa onde este mediodía se declaraba un lume. Foron evacuados os rapaces por precaución e desta hora están xa nas súas casas porque foron avisadas as familias para que viñeran a recollelos. A vivenda que está ás miñas costas leva uns 4 ou 5 anos ocupada, din os veciños que nela viven varias familias, en torno a 20 persoas, entre elas varios nenos. Non hai que lamentar por sorte danos persoais e os bombeiros dan xa por extinguido por completo este incendio. Iso sí, foi a zona acordoada porque hai risco de derruba. O señor estuvo no hospital e eu penso que aproveitaron cando estaba no hospital para meterse aí dentro. E vimos como lle tiraban todo, absolutamente todo. Eu dicía, como poden vivir vendo a casa de seus pais e as súas cousas tiradas e con esta xente aquí metida? Moi doloroso, é que eu agora a Victoria doulle a razón toda, que tiña que chorar. Como non iba a chorar se pasan por aquí, están vendo esa xente metida na súa casa na que se criaron. E o lume continúa devastando o Valle Carrascoy en Murcia. Obrigou a evacuar máis de 250 persoas pola proximidade ás vivendas. Iniciábase hai algo menos de 24 horas e leva queimadas preto de 180 hectáreas. Os veciños afectados non dan creto á velocidade coa que se propagou o lume. Mucho miedo, en cuestión de 2 minutos nos hemos encontrado el fuego encima. Ha sido un momento de verlo subiendo para la sierra, con una ráfaga de aire nos lo ha traído a las casas. No sé por qué se ha extendido tan rápido, tan tremendo. Cuando me he asomado estaba toda, se veía ahí todo el humo. O incendio declarouse pouco despois das 3 da tarde do martes e poucas horas despois facíase preciso evacuar máis de 250 veciños, autorizado xa o regreso ás súas casas despois dos momentos de angustia vividos. Todo el mundo asustado porque esto era que venía. Muchísimo, me asusta mucho. Aos medios xa sobre o terreo sumaronse a loita contra o incendio a última hora da tarde 200 militares da UME. A pesar dos intensos traballos durante a noite, o lume continúa activo. A primeira hora da mañá reincorporáronse os traballos aos medios aéreos. El aire no está favoreciendo nada porque hai rachas de aire moi fuertes. Un vento que calmou nas últimas horas e que dá esperanza de que esta tarde se poida xa dar por controlado o incendio. E ás portas da tempada de máximo risco de lumes forestais, a Unión Europea activa a maior despregadura da historia. Son máis de 770 bombeiros, 22 avións e 5 helicópteros. Vanse distribuir estratéxicamente ao longo de 6 países, entre eles España, Portugal, Francia, Italia, Grecia e Chipre. En Cádiz, este mediodía, quedaba controlado o incendio nun parque industrial. O lume comezaba nunha empresa de xestión de residuos, pero rapidamente propagábase ata 16 naves. O incendio comezou a últimas horas deste martes nunha empresa de xestión de residuos do polígono industrial Cortijo Real, na localidade gaditana de Alxeciras. A gran cantidade de sustancias inflamables almacenadas no interior da nave e o forte vento contribuíron a que as lapas se estendesen ás edificacións máis próximas. El problema es que ha ido corriendo a través de los techos, es decir, no ha sido de pared a pared o de una nave a otra, sino que ha ido corriendo como ocurre, como le he comentado hace un momento, en algunos incendios en que va corriendo por las copas de los árboles, no va corriendo el incendio por abajo, por el pasto. O Concello de Alxeciras confirmou que son 13 as naves afectadas que ocupan en conxunto unha superficie de 8.000 metros cadrados. Nos traballos de extinción participaron unha vintena de bombeiros e 6 vehículos dos parques de Alxeciras e os barrios que ao mediodía conseguían controlar o incendio. Durante toda a mañá, os servizos de emerxencias recibiron chamadas de veciños que se queixaban do forte cheiro que procedía do incendio. E fíxense, 100 de porcos acabaron soltos pola vía. Foi en Sandiás, o camión que os transportaba emborcou esta mañá. Ademais, varios animais morreron. Faltaban 20 minutos para as 8 da mañá cando un camión cargado de porcos emborcaba na Nacional 525 no Concello de Sandiás á altura de Novaiño. No vehículo viaxaban 180 animais. Sentimos un ruido porque o chico deu a volta aquí e xa o vimos aí, no suelo. Xa saliron os porcos para fora e o chico pararon uns camioneros e axudaron a salir cunha axuda dunha escaleira. O vehículo dirixíase de novo á granxa para completar a carga cando saiu da vía e emborcou. Realizan a maniobra de cambio de sentido hacia Benavente, pues volca por su costado derecho, quedando inmovilizado en el punto.
O golpe deixou o condutor ferido e varios porcos morreron no accidente. O resto foron trasladados a outro camión coa axuda de operarios da explotación. E os porcos estaban nerviosos e asustados, e veu o chico da granxa, o propietario, e, bueno, axudaron a metelos, e agora meteronos aí na finca deste veciño para que non houbera problemas na carretera. A circulación na zona chegou a verse afectada nun dos carrís, pero xa quedou restablecida con normalidade. Retirando ao mercado varios lotes de queixo fresco por presenza de listeria. A alerta alimentaria afecta 5 marcas españolas: Al Pie de la Vaca, Cabrera, Haciendita de Liri, De la Vaca e Buena Muca. O aviso chega dende Aragón. Ademais desa comunidade, a distribución destes queixos tamén se fixo en Cataluña, Castela e León, Madrid, Murcia e Valencia, pero non se desbota que cheguen a calquera punto da península. Está servida a polémica nos exames da PAU en Galicia. Piden a dimisión dos responsables das probas de debuxo técnico e historia de España porque se detectaron erros importantes, Andrea, nalgunhas das preguntas. Sí, efectivamente, onte houbo varias incidencias nas probas tanto de Historia de España como tamén de debuxo técnico. Houbo que corrixir varios enunciados, tamén houbo problemas para comprender os exercicios plantexados nestes exames e por iso que os estudantes tuveron media hora máis para realizar as probas. Agora os profesores de algúns institutos galegos pídenlle a Ciuga explicacións, piden tamén dimisións e que se teñan en conta estes erros á hora de corrixir os exames. Hoxe a xornada foi moito máis tranquila, o día comezou co exame da primeira lingua estranxeira, tamén houve outros exames como bioloxía e mañá xa será o último día da PAU. Quedan por diante aínda exames como lingua galega e literatura para unha proba de acceso á universidade a que se presentan máis de 13.000 estudantes galegos. Alzo la mirada, alzo la mirada. Máis de 15.000 axentes da Policía Nacional van velar pola seguridade durante a visita do Papa a España que comeza este mesmo sábado. Os efectivos repártense entre Madrid, Barcelona, as Canarias. Para Tenerife e Gran Canarias partían hoxe dende Huelva 170 vehículos e máis de 200 axentes. Van a embarcados aproximadamente unos 200 vehículos de varias unidades, sobre todo la unidad de intervención policial, que llevan 150 vehículos y 50 en cada uno. Para ello hemos estado todos estos meses preparando estos vehículos y acoplándolos en el acuartelamiento de la Tablada de Sevilla para posteriormente proyectarlos hasta Huelva y embarcarlos. A visita de León XIV vai ser multitudinaria. Só para os actos de Madrid hai inscritas máis de 400.000 persoas, a maioría en grupos religiosos, pero hai tamén axencias que organizan viaxes para os particulares. En canto me enterei que o Papa viña, digo, temos que ir. Marga comezou a organizar a viaxe dende Vigo en canto soubo da visita do Papa a Madrid. Xa tiña experiencia, foinos ver a todos. Xa estou afeita a facelas. A primeira foi cando viu San Pablo II a Polonia, Benedito, Francisco, León XIV. Para recibir a León XIV encheu as 56 prazas en cousa dunha semana. Elena chegou directa dos Estados Unidos para coller ese bus. Todavía estaba en Estados Unidos e unha moi boa amiga miña que conoce a Margarita díxome que iban a ir a Madrid a ver ao Papa e a verdade é que estou moi contenta. Coa mesma motivación, o sábado arrancaran iniciativas similares dende outras cidades galegas. Na Coruña lanzouse a organizar Susana. A primeira vez que vin a España, pues había que ir e lanceime a organizar este bus. E di que tería listaxe da garda para encher outro. Fretar o autobús foi máis fácil que atopar aloxamento. Preguntei varios hoteles en Madrid, en donde encontrei plazas, pues houve moitos problemas para atopar hotel, porque xa enseguida se coparon. Porque hai xa máis de 400.000 inscritos nos actos do Papa para esta fin de semana en Madrid. Calcúlase que o 18% se aloxará en hotéis da zona. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O sábado 6, coa chegada do Papa ao aeroporto de Madrid e a cerimonia de benvida no Palacio Real. O domingo 7, cunha programación da Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus entre Cibeles e Neptuno. O luns 8, a visita do Papa ao Congreso dos Deputados. O mércores 10,
O Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. Prepárase xa o dispositivo especial pro Festival O Son do Camiño que se celebra a partir do 18 de xuño en Santiago. A policía vai utilizar drons para garantir a seguridade. Unidades de reforzo que van a vir de fora de aquí de Santiago, como son o IP, as sistemas de patrullas caninas, de sistemas de drones. No Son de Camiño a Policía Nacional moviliza 200 efectivos cada día. Cifras as que unen tamén unha especial atención para evitar condutas ou agresións sexistas no marco deste evento que se celebra en Santiago entre o 18 e o 20 de xuño. Na Xunta de Seguridade acordaron tamén que os dispositivos especiais se sucederán na capital galega nas próximas semanas en cada evento que requira dunha maior presenza das forzas da orde. Ao termo da reunión anunciaban a próxima incorporación á Comisaría de Santiago de 40 efectivos máis, cos que pretenden, din, paliar a sensación subxectiva de inseguridade entre algúns veciños e comerciantes do Ensanche e Santa Marta. Cuestións de temas que teñen que ver con pelexas, de temas que teñen que ver con roubos. Como dicía o subdelegado, hai unha cuestión moi importante que calquera cuestión que ás veces pasa e xera alarma, pero acaba sendo unha pelexa da que finalmente non hai denuncias, pois eso pode ser unha complicación. Logo non daban cando acontecen este tipo de cuestións, sabedes que fundamentalmente son fora dos locais. Afirman que os datos non revelan que exista na capital galega un problema de inseguridade, pero din que van estar atentos e abertos ao diálogo e piden colaboración cidadá para reducir e evitar incidencias. Murcia entregoulle hoxe á princesa de Asturias a súa medalla de ouro. Leonor de Borbón dixo que a distinción a vencella para sempre cos cidadáns murcianos, onde está a piques de rematar parte da súa formación na Academia do Aire. E xusto un ano tamén recibía a medalla de ouro de Galicia. Leo Messi o novo premio Princesa de Asturias dos Deportes 2026. Anunciou no xurado destes galardóns que recoñecen unha traxectoria profesional que fixo de Messi un exemplo das posibilidades e beneficios que supón a práctica deportiva. E xa orballou nas últimas horas en zonas da Costa da Coruña. Son os restos dunha fronte que, como ven, lle van a afectar a puntos da Coruña tamén de Pontevedra, pero apenas se vai notar en Lugo Ourense, quizás un pouco máis de nubes. Por certo, en Lugo Ourense ascenden as temperaturas, algo máis altas que onte, pero fíxense que nas provincias da costa valores alrededor dos 20 graus, como vemos aí nesta tabla de temperaturas. Como sempre, despois de Carlos e a información deportiva, contámolo todo. El deber de lo nuevo é o título da exposición que se exhibe no Museo de Arte Contemporánea de Madrid. A mostra parte dun diálogo entre os fondos do propio museo e a colección de arte da Fundación, considerada a colección privada máis importante de arte galega contemporánea, declarada ademais ben de interese cultural en 2015. As bicicletas son tema de debate hoxe no plató de En Compañía de Loli. Efectivamente, temos un programa cheo de historias de vida, de sorpresas e, como acabas de decir, Marta, tamén de bicicletas. É miña esta bicicleta? Xa lles digo que non. Que ten que ver coa súa idade esta bicicleta? Pode montala un home de case 90 anos? Todas as respostas despois do tempo. Aquí, no En Compañía de Loli, agardámolos. Rematamos cunha dieta curiosa dos osos panda. A alimentación diaria destes exemplares custa máis de 60 euros. Ademais, son moi selectivos. Consomen entre 30 e 40 kilos de bambú fresco. De feito, non comen ese bambú se foi cortado o día anterior. Ten que ser ben fresco.